os nenos e nenas de 3 anos de la parada Campañón imos recitar a poesía dos peregrinos de Campañón. Somos 21 peregrinos de tan só 3 aniños. Estamos preparados para facer o camiño. Precisamos calzado cómodo, tamén roupa lixeira. Como haya unha longa de viaxe, non bastou de unha bixeira. Levaremos unha mochila con todo o que precisamos, pero que non pese moito se non calzamos. E non podemos esquecer levar a Compostela. A llegar aos albergues amablemente nola selan. Hacemos unha das rutas, un camiño portugués.